O equipo nunha proxección positiva, é dicir, o equipo é mellor hoxe que o 20 de xullo cando empezamos, ese era o principal obxectivo e plenamente convencido de que vamos a competir e de que vamos a estar cerca de gañar na semana a semana. Eu, personalmente, pois, ilusionado e con ganas de que chegue xa mañá para poder disfrutar desto, para poder facer o meu traballo no equipo no que quero facelo. Entonces, pois, na mellor condición a nivel anímico e con moitísima enerxía de que isto empece xa. Hai moitas caras coñecidas, outras tantas inéditas aínda en competición oficial aquí no Couto. Non sei se xa máis ou menos Juan Carballo ten a súa idea como vai ser este Ourense. Que nos podemos esperar deste, digamos, novo Ourense? Un equipo, o que levamos falando durante toda a pretempada, un equipo que intente ser fiel ao que viña sendo durante estes anos, co matiz que nós lle queremos dar, pero un equipo atrevido, un equipo que vaya caradiando, un equipo que intente ser moi protagonista co balón, e un equipo que vai asumir riscos en moitos momentos do xogo e temos que estar preparados para iso, intentar, sobre todo co rival de mañá, reducir o número de perdas non forzadas, porque cada vez que perdamos a bola eles van a ter a capacidade de transitar con moitísimo acerto, pero queremos convivir con ese risco, queremos convivir con esa valentía e a partir de aí ser un equipo divertido para o espectador que veña ao Couto. Non eres moi amigo de mandar mensaxes á afición, creo que moitos en Ourense xa sabemos do que son capaces, que o que podemos esperar incluso nesta primeira federación. O ambiente vai estar asegurado, por a nosa parte tamén por moita xente que vai chegar desde Ponferrada, pero se recibíamos a noticia de que xa sobrepasamos os 2.000 abonados. Non che vou pedir un mensaxe para eles, vou che pedir unha mensaxe para aquel que ainda poda estar dudando en sumarse a esta aventura que facer o xogo. Que non se vai equivocar, é dicir, no momento no que entras no Couto e ves a atmósfera que se xenera últimamente nos partidos de Ourense, queres repetir, queres volver a vivilo, é como todo, é probar e ver, e vai che gustar, seguro. Convencido, para a xente, falábamos outro día, a xente non fallou nunca, non fallou en terceira regional, non fallou en preferente, non fallou nos momentos complicados do club, nos descensos, ou no descenso incluso cando se estaba en terceira e se baixou outra vez a preferente, seguiron estando aí, non van a fallar agora, é simplemente cando veñan ao campo que sexan felices, que disfruten de Ourense, e cando haya momentos complicados no que os xogadores os necesiten, que fagan moito ruido, e iso vai axudar a que estemos máis cerca de gañar. Hola, bo día, Juan. Debut frente a Ponferradina, un dos galos da Liga. Non sei como afrontas ese partido, se estes estudiados a moi estudiado o rival. Sí, un dos equipos, o equipo que as últimas dúas tempadas quedouse a unha eliminatoria, un partido de poder ascender ao fútbol profesional, continuidade con relación ao proxecto do ano anterior, o mellor equipo dos dous grupos de primeira ref durante a segunda volta o ano pasado, un adestrador, un corpo técnico con ideas moi claras, sabemos ou creemos saber o que nos vamos a topar, preparámoslo a conciencia, sentimos, estamos convencidos de que os xogadores teñen moi claro como temos que afrontar o partido de mañá, eso non é garantía de nada, pero si ese sentimento de estar plenamente capacitados para facerlle fronte a, como ti ben dís, un dos mellores equipos a priori da competición. Vale, por outra banda, o mercado de fichaxes acaba o martes 1 de setembro, incorporaches a Cristian Carro, pero que me digas un pouquinho que me espera ese xogador, e serás o mercado por finalizado ou que son pode vir algún xogador máis? Cristian é un xogador super desequilibrante en situacións de un para un, tamén é responsabilidade nosa, responsabilidade colectiva proporcionarlle os contextos adecuados para que poda mostrar ese talento desequilibrador no un para un. Despois, un xogador que te acerca a portería do rival, que hunde a defensa rival simplemente porque seguramente non sexa a mellor idea defendelo en situacións individuais, sino que necesitas axudas, e iso provoca que o rival teña que defender máis cerca da súa portería, e iso a nos beneficianos moito porque queremos meter o rival ali, queremos sometelo cerca da súa portería, entonces creemos que vai a ser un xogador moi útil. O mercado non está pechado hasta que a legislación así o diga, e calquera oportunidade que podamos atopar que consideremos que millore ou que nos aporte solucións diferentes ás que temos, pois estaremos abertos a valoralas. Esa é a miña última pregunta. Tema de baixas, hai as de longa duración, tes algún xogador máis que non este lesionado, que teña molestias para o partido de mañá?
No, simplemente Viti e Jaichenko que non están disponibles por esas lesións de larga duración, o resto afortunadamente están disponibles para competir.